Ester, non hai nada interesante na tele, está chovendo e non podo sair para xogar ca pelota. Ai, pois hai moitas cousas que podes facer dentro da casa. Por que non lees un libro? A verdade é que non me apetece nada de nada. Ai, e xa fixeche os deberes? Os deberes xa os fixen, sí. Pois podemos xogar a algo. Que che parece se xogamos ás cartas? A enviarnos cartas. Se che fai ilusión. Mamalón, a enviarnos cartas non. A xogar as cartas, o xogo de cartas. Mira, creo que teño por aquí algunha baralla. Sí, paréceme genial, unha idea estupenda, Ester. Só hai un problemiña, Cal? que eu non sei xogar as cartas. A ver, mira, hai moitos xogos. Podoche explicar varios. Temos a escoba, a brisca, o 7,5... A escoba como a de barrer. Aí seguro que é divertidísimo. Eu podo tirar as cartas ao chan e ti tes que barrelas. Digo, chiño, vas levar. Non, en galego non usamos a escoba para barrer, usamos a vasoira. A escoba en galego é un xogo de cartas. Pois, a ver, os xogadores, cada carta ten un valor. Sí. E os xogadores teñen que conseguir sumar 15 puntos entre as cartas que teñen e as que poden coller na mesa. Pero estou pensando que quizáis é un pouco complicado para ti. Non, eu son un raposo listo, astuto, espelino. A ver, pero podeche explicar máis xogos e logo decidimos. Vale. Paréceche? Vale, ben. Pois, a ver, temos a brisca. Na brisca repártenselle 3 cartas a cada xogador. E aí é moi importante ter en conta o pau da última carta que sae, que é a que quedan en riba da mesa. Pero, Ester, Que? estas cartas non teñen paus. Digo, chiño, non son paus, literalmente, son os debuxiños que van aparecendo nas cartas. Eses son os paus. Na baralla española temos 4 paus. Temos os bastos, as copas, os ouros e as espadas. Ah, entendido, comprendido, aclarado. Pois sí, a brisa pareceme moi divertida. A brisa non, a brisca. Iso. A ver, pero aínda hai máis xogos. Veña, explico o último e logo xa decidimos, sí? Vale. O 7,5. Pero que imos partir as cartas? Non. A ver, neste xogo, as cartas que teñen o valor de media puntuación serían as sotas, os cabalos e os reis. Ah, Pois hai 2 xogadores, un que fai da banca, que é quen reparte, e outro que é o que pide, e se o que pide consegue sumar 7,5, gaña, e se non, gaña a banca. ai, que ben. Pois por que non xogamos o 7,5? Sí, pois vale, por min perfecto. Quen fai de que? Como Pois facemos? está clarísimo, Ester. Ti e la banca eu son o que pide. Xa, como sempre, non? Sí, veña, pois empezamos. Señora banca, podo comer un pouco de chocolate? Ai, digo, chicho, non sei que vou facer contigo.